Ola, boa tarde a todos, benvidos a esta charla, a este relatorio organizada pola Asociación Pertenza, a que eu quero darlle as grazas. Esta tarde, aquí, bueno, xa esta tarde-noite, temos a presenza de Suso Martínez González, coa súa charla, o seu relatorio A estirpe dos Chao e a cultura viguesa. Porque Suso Martínez, filólogo, doctor en filoloxía, pero ten aí, pois xa non no caixón, sino xa nos andeis das librerías, dous libros que acaban de sair, non? Este mesmo ano, un centrado na figura dos irmáns Vilar Ponte, outro centrado noutra figura destacada do século XIX, que digamos que o século, no que el está metido, no que el, bueno, polo que eu teño falado con el, o século que el ten como referencia, non? A nivel de obxecto de estudo, que é un libro con artigos, unha escolma, unha recolección de artigos de Neira de Mosquera, unha figura... Gracias a todas as persoas por estar aquí, por o vos interese. Gracias á Asociación Pertenza por convidarme a pensar que eu teño algo proveitoso que contar ou que dicir, a Xulio polas súas palabras de presentación excesivamente generosas e que me obrigan agora a estar a un nivel que solamente ao final se calificará. E a Escola Municipal de Artes e Oficios por acubillarnos neste espazo que ten unha clara resonancia decimonónica, rodeados destes libros antigos como están encadernados, que dá gusto particular velos e lelos, e que está tan relacionada coa estirpe dos Chao. Despois comentaremos a relación directa en concreto de Eduardo Chao coa fundación da Escola de Artes e Oficios. E destes que desculpar que o PowerPoint desconfigurouse, entón a ver a partes en que se lea mellor, outra parte se lea peor, pero bueno, importante é o que vai a dicir eu, non tanto que este aquí escrito. Permitideme antes de nada tamén dúas pequenas precisións. A primeira é unha especie como de deber persoal que teño que facer. A miña formación académica está en boa medida marcada pola obra teórica e polas achegas metodolóxicas e conceptuais da que para min é unha das mentes máis luminosas que tuvo Galicia nos estudios socioculturais. Refírome a Xoán González Millán, seguro que algúns e algunhas de vos soavos, un home que levou unha morte antes de tempo, tiña moito máis que escribir e que traballar, pero que nos deixou un traballo teórico moi interesante, sobre todo para tratar o século XIX. Conceptos que son moi proveitosos, e moi útiles, non? Recomendaría fundamentalmente a obra Resistencia Cultural e Diferencia Histórica, publicada en Sotelo Blanco no ano 2000. Creo que recolle a parte máis densa, é un libro relativamente curto, pero moi denso teóricamente, e creo que é un libro insustituible para chegarnos dende a perspectiva sociolóxica ao século XIX. Quería facer esta mención a González Millán porque creo que sempre vou divulgar a figuras que teñen traballado e que teñan feito un verdadeiro esforzo de achega aos estudios socioculturais. A segunda precisión previa ten que ver co propio concepto de resurdimento. O resurdimento para mí non é unha cuestión estrictamente literaria. Hai un resurdimento literario, como tamén hai pictórico, hai musical, hai político, hai xornalístico, hai científico. Por tanto, o resurdimento non é unha obra, nin é unha escritora, nin é unha data. Na miña idea de resurdimento é un movimento amplo que se estende prácticamente en todo o século XIX, que está liderado por un sector cívico e político, son civís os que lideran o movimento e están fortemente politizados, progresistas, provincialistas, e que fan un traballo que o que se propoñen é o progreso material de Galicia en todos os sentidos. Logo falaremos de parte da estirpe dos Chao, por exemplo, en relación ao progreso económico, o desestanco do sal, as campañas a favor da liberalización de determinados produtos de comercio, porque a burguesía viguesa, en concreto, interesáballe o comercio con Inglaterra, e daqueles tiñan que pagar uns impostos que en outros lugares do Estado non se pagaban.
teñen, como digo, se me foi a cabeza, estaba fijándome nas o resurdimento, sí, o progreso material, despois un progreso cultural, un progreso a favor da lingua, da posta en valor da cultura e da identidade. É unha época tamén en que se está configurando a idea de Galicia, de acordo, o século XIX, cando se configuran as ideas dos Estado-nación, por tanto hai que definir o que é unha nación. Entón utilizan elementos que poden servir de cohesión entre os membros desa comunidade, de acordo? Estáse facendo o mesmo en Galicia porque se está facendo no resto de Europa. Bueno, e teñen este, como digo, este propósito. Cando fale de resurdimento referireime a esta idea, a este concepto amplo, e cando quere referirme ao estritamente literario, farei mención ao resurdimento literario. Como os digo, está algo movido polo tema da configuración. Cando estaba preparando o traballo, unha das primeiras tarefas que me propusen foi, a partir do que eu tiña lido e escoitado, facer unha relación daqueles feitos do resurdimento que estivesen ligados a estirpe Chao. E de súpeto saíronme bastantes datos. Temos Rosalía de Castro, non fai falta presentación, publica La Flor en 1857. É o primeiro libro que publica Rosalía de Castro e que se saiba a primeira vez que publica algo. Non se sabe, non se coñece, polo menos, que publicase nada nin en revistas, nin en libros, nin en manuscritos, nin nada. É o primeiro textos que ten Rosalía. Publica en 1857, ten 20 anos cando os publica. Publica en Madrid, ela é unha moza máis solteira, fidalguía decadente, máis que empobrecida, decadente, xa está, bueno, situacións relativamente precarias, non vivían como os labregos, non? Pero, bueno, tampouco vivían como a gran fidalguía. Publica un libro é un produto moi caro no século XIX, a tinta, o papel, a distribución, a impresión, os traballadores, os caixistas que traballaban nas imprentas. Entón, publicar un libro tiña que ter un esforzo económico detrás, non publicaba a calquera. Hoxe en día escribimos nun ordenador, colgamos un PDF en internet e polo menos temos algo que contar ou que difundir. Naquela época era moito máis complicado e por iso se levaba tanto os libros de suscripción. Anunciábase que se iba a publicar unha obra, garantíase que había uns suscriptores con unha cantidade mínima e ao conseguila publicábase o libro. E ademais Rosalía de Castro ven un lugar que é Galicia. Daquelas, Madrid, a corte, era onde se acumulaba toda a elite cultural, política, social. Entón viñas de periferia, pero non era o mesmo vir de Galicia que vir de Barcelona, ou de Valencia, ou de Cádiz, ou de Bilbao. Que sucedía? Galicia arrastraba unha idea que precisamente o resurdimento trata de resolver, converter a autosenreira en autoestima, que aquilo co cal fomos mofados, ou fomos vítimas de desprezo, converter todo iso nun proceso de orgullo. De acordo? Hai un exemplo moi claro. Justamente na época en que publica La Flor, hai un escritor de Madrid, Fermín Caballero, que publica un libro en que define a Galicia como el orinal de España. O lugar que chove moito. Podían dicir que era unha fervenza preciosa dos montes, ou dos outeiros, ou de calquer outro lugar, dos vales. Podía ser un océano, podía ser un regueiro, un orinal, non? Porque a imaxe que existía sobre Galicia, tamén se decía Antonio Neira de Mosquera, decíanlle que proviña de un país salvaje, que era Galicia. Se ledes o prólogo de Cantares Gallegos, hai un apartado en que Rosalía precisamente explica que a súa obra vai para eliminar todos eses presuizos e que a xente de Galicia tome conciencia que onde uns ven orinal, outros vemos fervenzas, vemos ríos, vemos mares, vemos océanos. Por lo tanto, a publicación de La Flor dáse nunhas circunstancias que a priori Rosalía por sí soa non parece que sexan as máis beneficiosas. Rosalía, cando chega a Madrid en 1856, na primavera do 56, vai a casa da súa tía materna, Josefa de Castro, que está casada con Gregorio Hermida. E Gregorio Hermida é familiar de Eduardo Chao. É dicir, Rosalía de Castro, pola rama dos Hermida, forma parte tamén, ou está ligada coa familia de Eduardo Chao. O avó de Eduardo Chao era Manuel Ignacio Chao Hermida. Por tanto, están emparentados. Eso sabían eles, tratábanse eles. Despois, cando fagamos unha relación familiar de Rosalía cos Chao, tamén descubriremos en parte como se explica esta relación tan cercana. Bueno, entón publican ela chega a casa dos Hermida
e comeza a ler os seus poemas no círculo de Eduardo Chao, na súa casa. Isto contanolo González Besada no discurso de ingreso na Real Academia Española de 1916. 50 anos, pode haber unha certa distorsión na memoria, pero el recorda que Rosalía de Castro lía os seus primeiros poemas na casa, no círculo de Eduardo Chao. E tamén nos conta que é Eduardo Chao quen pon este libro, La Flor, en man de Manuel Murguía, que fai a famosa recensión en La Iberia, por certo, un dos jornais de maior difusión daquela época no progresismo. É dicir, conseguiron que o libro chegase a moitas casas intelectuais do progresismo daquela época. E conta que Eduardo Chao, que creo que é exactamente, recién salido o libro de la imprenta, Eduardo Chao le puso el ejemplar a Manuel Murguía, que escribiría Por certo, nese artigo Manuel Murguía di que non coñece de nada a Rosalía. Mentira, por lo menos coñecíanse de vista, por lo menos de Santiago de Compostela. A partir de ali comezan o seu noivado, e dese noivado acaba en casamento o ano seguinte. Rosalía casa de penalti. Isto non forma parte da salsa rosa ou da crónica social, pero sí que é interesante de ver a perspectiva de que é unha muller que mantén relacións sen pedir permiso nin a un cura nin a Deus, cando naquela época prácticamente ensinar un nocello, levar a falda por riba dos nocellos era visto como un pecado, como un sacrilexo. Entón, o feito de que ela quede embarazada e case por quedar embarazada tamén xa nos dá unha idea de ata que punto na súa mocidade xa era unha muller libre, ¿no? Todo o que ela despois reivindicará a través da súa obra, da súa forma, da súa actitude na vida. Filla dese encontro de Murguía e Rosalía será Alejandra Murguía de Castro. Chamase Alejandra por o seu padriño, que é Alejandro Chao. Por tanto, na primeira publicación de La Flor, os poemas están lidos na casa de Eduardo, o exemplar que sae da imprenta que recensiona Murguía dallo Eduardo, e eu creo, esta é unha hipótese miña, de que Eduardo Chao era a persoa que tiña prestixio en Madrid a nivel político, era un dirixente e diputado. Era un home que tiña man nas imprentas, traballara nunha das máis importantes editoras daquela época, Gaspar y Rocha. Era un home respetado nos cafés de tertulia, a que el relacionábase cos primeiros carusistas, cos republicanos, cos progresistas. É dicir, era unha figura dunha talla intelectual que de alguma maneira podía dar abrigo á publicación de Rosalía de Castro. Eu non atopo máis sentido, como hipótese, non podo afirmarlo documentalmente, pero como hipótese que Eduardo Chao animou a publicación do primeiro libro de Rosalía de Castro. 20 anos. 1863, Cantares Gallegos, moito máis coñecido, imprimido, impreso aquí en Vigo, por Juan Compañel, na Rúa Real de Vigo, aquí no Casco Vello. Juan Compañel forma parte do círculo dos Chao, dende moi cedo, e ademais, nese mesmo ano, 1863, casa coa irmá de Eduardo, con Emilia Chao, de acordo? Por lo tanto, un cuñado Chao é quen imprime a obra máis importante, a obra epifánica do Resurdimento. E despois temos Follas Novas, 1880, publica La propaganda literaria en Cuba, La Habana. La propaganda literaria é da propiedade de Alejandro Chao. É dicir, as dúas obras máis recoñecidas de Rosalía de Castro, en lingua galega, as dúas publicadas por familia Chao. Ademais, leva un prólogo de Emilio Castelar. Hai libros ou edicións, fundamentalmente escolares, que eliminan o prólogo de Emilio Castelar. Este é mutilar un texto, mutilar un libro, é fanar un libro. Un alumno ou alumna non lle basta facer un comentario de texto sobre Emilio Castelar, o prólogo de Emilio Castelar, pero o alumno ou alumna ten que saber que quen prologa ese libro é o presidente da República. E pregúntome, cantos escritores e escritoras de Galicia ao longo de todos estes anos teñen un prólogo dun presidente? Xa non digo o presidente da República, son poucos, pero quen ten un presidente? E máis, cando é un libro escrito en lingua galega. Como se explica a presencia de Emilio Castelar? Castelar viña a Galicia, con quen se reunía, a quen visitaba, con quen daba os mítins, con quen compartía parladoiros, con Eduardo Chao. Vos amigos, de feito, na morte de Eduardo Chao, o día do seu enterro, dos 4 presidentes da Primeira República, 3 están presentes durante o seu enterro. Tamén nos dá unha idea da tamaña importancia de Eduardo Chao. Follas Novas foi un libro publicado, como digo, na Habana e costeado e pagado pola inmigración galega. Non me quero estender moito neste tema, pero creo que é interesante. Os que pagan ese libro son os que 30 anos antes marchan como escravos. E digo escravos e non lle quito ninguna letra.
é a Fame de Galicia, de 1853, e aprobas un plan que se chamaba, fixados nos xogos da linguaxe como hoxe en día, Plan de Salvación de Galicia, promovido por un diputado ourensán, Urbano Feijóo Sotomayor. De que se trataba? De agilizar os trámites para poder levar colonos galegos a Cuba. En que situacións, en que estados, en que condicións, en que tipo de contrato? Había que agilizar a saída dos esfameados a Cuba para traballar. Da primeira quenda que chegaron a Cuba, de 500 colonos, da primeira viaxe de Urbano Feijóo, os 2 meses morreron 300. Estaban sometidos a maltrato físico, malas condicións de saúde, de traballo, campos de concentración, non tiñan permiso para sair de determinados recintos. Isto foi denunciado por Faro de Vigo en 1855. E de feito Faro de Vigo dinos: el esclavo negro cobra 20 duros lo que un esclavo gallego cobra 5 por el mismo trabajo. É dicir, ainda en peor situación incluso que un esclavo negro. Isto que vos digo dos inmigrantes, fago a mención, podedes ver, hai un documental buscades por internet na televisión española, Las listas de Feijóo, que conta vos todo isto con máis detalle, todas estas condicións. Pero é interesante para entender a nosa propia historia, a propia identidade de Galicia. O sea, son os que 30 anos antes marchan como esfameados, como escravos, os que 30 anos despois pagan o libro de Rosalía, levantan o centro galego, converten a sociedade, abren escolas, abren hospitais, etc. É moi ilustrativo tanto do resurdimento como da nosa idea de Galicia. Eduardo Pondal. Os primeiros versos que publica Eduardo Pondal, que se teña constancia, é no xornal La Oliva, 1856. La Oliva é o xornal dos Chao. Despois falaremos. Non hai ninguna dúbida porque toda a familia goberna a redacción do xornal. O brinde de Conso, o banquete de Conso, foi un feito coñecido naquela época, moi polémico, non nos estendernos agora, provocou unha denuncia de Eduardo Pondal, prácticamente como pasa nos nosos días. Entón foi a audiencia da provincial da Coruña e ameazaron con extraditalo e mandalo ás Illas Marianas, etc. Quen fai causa por Eduardo Pondal e por outro poeta, que era Aurelio Aguirre, quen fai causa, quen os defende, quen lles publica os artigos de defensa é La Oliva, cando o resto de Galicia, na prensa, había silencio. Quer dicir, que un feito que marcou a mocidade de Pondal, porque se estaba xogando que con 19, non sei cantos anos teria, 19, 20 anos, que o mandasen ás Illas Marianas, os únicos que saíron na súa defensa foi La Oliva. Pero ademais tamén sabemos, por unha carta de Pondal, que no ano 1864 Juan Compañero encargoulle a elaboración dun libro. Desta época, Pondal xa era un escritor bilingüe, xa publicara, por exemplo, a Campana de Anllóns. Na época de Oliva escribía en castelán, despois foi bilingüe e acabou sendo monolingüe en galego. Quer dicir que os primeiros pasos de Pondal e o primeiro proxecto de libro que se teña constancia está relacionado tamén cos Chao. E agora chegamos ao terceiro, Manuel Curros Enríquez. Aí está o nome do estudo, Eduardo Chao, o estudo biográfico político, editado pola Propaganda Literaria, que é a obra que é da propiedade de Alejandro. Este libro, que máis é unha edición daqui da Escola de Artes e Oficios. De acordo? É un libro apologético de exaltación da figura de Eduardo Chao, tamén con un motivo político, a unidade do republicanismo, un pouco combate contra a restauración monárquica, etc. Pero claro, quien escribe este libro é Curros Enríquez, que é o terceiro, digamos, da tríade do resurdimento. Pero que ademais, que aquí non se ve, a segunda edición de Aires da Miña Terra, que é outro libro dos máis famosos, ou se cadra o que máis fama lle deu a Manuel Curros Enríquez, está publicado pola Propaganda Literaria de Alejandro Chao. É dicir, temos os tres, e temos un cuarto que é Manuel Murguía, que digamos é o ideólogo de todo o grupo, é o, digamos, o delineante, o que está pensando, o que trama como hai que facer a intervención do resurdimento. Manuel Murguía foi o director literario de La Oliva e ademais foi tamén o director da ilustración gallega e asturiana. Este último xornal tamén era propiedade de Alejandro Chao. En La Oliva publica dos traballos moi significativos para o resurdimento. Un dedicado á historia de Galicia, que vai ser despois utilizado como prólogo do primeiro tomo da Historia de Galicia, en 1865, dedicado a Rosalía, en que el, non vou meter nestes detalles, ele publica un interesante sobre a cuestión literaria, en que establece
que o criterio que vai delimitar o que é literatura galega do que non é literatura galega é a lingua. Hoxe en día é o criterio que se utiliza nas escolas. Libros de literatura española, literatura francesa, literatura galega son os que están escritos nesa lingua. Nesta época, en que publica Murguía en 1856-57, non era o criterio habitual. O criterio habitual era, por exemplo, Menéndez Pelayo para a literatura española o Volksgeist, é dicir, todo aquilo que exprese a identidade do povo. Dá igual a lingua. Se ten relación con ese povo, forma parte desa literatura. De feito, Menéndez Pelayo incluía a literatura en latín, en árabe, en euskera, en catalán e en galego. É dicir, todos eles daba igual a lingua. Se expresaban algo da idea de España, formaba parte da literatura española. En outros países hai outros criterios. Pode haber un criterio religioso, pode haber un criterio alfabético. Pensad en os países balcánicos, os que escriben cirílicos, os que escriben en alfabeto latino, os que escriben en árabe. Cada cultura e cada país delimita. Aquí o interesante é que Murguía establece en La Oliva que o criterio é o lingüístico, o filolóxico. E, curiosamente, ese é o criterio que hoxe se utiliza nos nosos tempos. Bueno, Rosalía de Castro, Fondal, Curros, Murguía, habría máis. E a pregunta que eu me facía despois de acabar con todo isto é: en que manual de historia da literatura aparecen os Chao? Se alguén atopa un manual de literatura, que anote, que subline o fosforescente. En Galicia temos, tamén noutras culturas, falamos agora de Galicia, moita historia da literatura e pouca historia literaria, para que se me entenda. Hai moita historia dos libros e dos seus autores ou autoras, pero pouco historia do que rodea a produción do libro, o contexto en que se produce o libro. Pouco se sabe dos editores, dos impresores, dos que recensionan, da prensa, de como cando se lían nas casas, como a de Eduardo Chao. Eso non está tan estudado, ni é tan divulgado como o propio libro, os textos, a súa interpretación, etc. Eu creo que esa perspectiva sociolóxica é a que nos fai falta para entender a influencia dos Chao. Rosalía, Fondal, Curros, Manuel Murguía, progresistas, republicanos e provincialistas, cada un con seus matices, con maior ou menor intensidade, como que iramos discutirlo, pero os tres teñen, digamos, esa mesma columna. De que procede esa columna? Cal é o xornal de referencia na súa época de formación, cando eles están escribindo? Que están lendo? La Oliva e El Miño, é dicir, o xornal dos Chao. Están poderosamente influídos por eles, porque en certa medida coincide. Entón, non é unha cuestión de mocidade. En 1857 Rosalía, e que Rosalía sigue tendo trato con eles 5 anos antes da súa morte, 1880. Fondal, 56 e 64, Curros, a obra dedicada a Chao, a Aire da Miña Terra, Murguía, a ilustración gallega estudiante, é dicir, houve unha continuidade, unha influencia constante. Entón, por tanto, eu creo que precisamos máis estudios literarios, máis historias literarias para acompañar e completar as historias da literatura. Bueno, creo que chama a atención, ¿no?, a relación que teñen os Chao directamente cos escritores. Este é o patriarca da familia, que é José María Chao. Tedes unha imaxe. Ele normalmente dice que de Ribadavia exactamente era dun pazo que ainda existe, en Lebosén de Leiro, concello de Leiro, comarca do Revero, podemos decir, así non temos concello. Formaba parte dunha familia fidalga ilustrada. Na casa de José María Chao había libros dos pensadores franceses, de Montesquieu, de Rousseau. Outra idea que existe sobre os estudios socioculturais é que a conexión de Galicia con Europa proviña normalmente da meseta. Isto hai que borralo da cabeza. A conexión de Galicia con Europa viña polo mar, porque era a vía máis rápida para conectarse. Isto sí que está documentado. Pode documentarse a relación do Real Consulado da Coruña con Inglaterra. E despois da Inquisición, dos poucos papéis que nos deixaron, porque queimaron todo para evitar problemas posteriores, algúns dos papéis que quedaron recolle dúas denuncias contra mariñeiros, uns de Muros e outros de Padrón, que facían a costeira polo Cantábrico, a época de costeira, e chegaban a Baiana Francesa, collían os libros prohibidos, metíanos nas adegas, chegaban aos seus portos, descargaban e levábanos, neste caso, a Biblioteca Prohibida da Universidade de Santiago de Compostela. Querese dicir, co que se está publicando en Europa, os románticos, os ilustrados, etc., chega a casa de José María Chao, como chegaba a casa de moitos dos ilustrados e dos liberais de primeira época do século XIX. Isto está documentado, mas o francés era a lingua que se lía, que se aprendía, a diferencia agora con inglés. Bueno, forma parte do batallón literario, é dicir, un batallón de estudantes que van combater contra os franceses durante a ocupación. Faino nunha perspectiva liberal,
vamos a entrar aquí tamén nun debate como na nosa cidade, si a batalla da guerra de independencia era para axudar a Fernando VII ou era polos liberais, si se loitaba contra a revolución ou a favor da revolución. Neste caso, José María Chao, sin ninguna dúbida, facía dende unha perspectiva liberal. Estudou no Colexio de Farmacia, que era farmacéutico, boticario, e foi alumno de Suárez Freire, que foi o primeiro catedrático de farmacia de todo o Estado. Cando dicen que Galicia tampouco era, dicían algúns naquela época Rosalía, que era un país infértil, ¿no? Que non tiña capacidade intelectual. O primeiro catedrático era un home dali de Santiago, Suárez, non sei de Santiago, non? Suárez Freire, Julián Suárez Freire. Este mestre tiña unha botica en Compostela, na actual praza de Feixó, que chama a Praza da Borriquita, en Santiago. Está nunha rúa de Algarvia. Na época coñecíase como esquina do combate, porque ali facían os parladoiros, os liberais, os conspiradores, os que estaban en contra do absolutismo. Bueno, pues, José María Chao, non é outra hipótese, non teño nada documentado, pero, vamos, polo percorrido do posterior biográfico del, a súa relación coa xente que tivo no batallón literario, pues, se non participou, sabía do que estaba sucedendo, tiña trato con Suárez Freire, porque foi profesor deo, etc. Cotarelo Vallador chamoulle Los Rojos de Antaño, un artigo de 1942 de Cotarelo. Bueno, aquí vedes moitos anos seguidos, son anos que teñen que ver con intentos de levantamento progresista. Cando se levantan os progresistas contra os absolutistas. Bueno, primeiro os liberais contra os absolutistas, logo os progresistas contra os moderados. Pois en todas está José María Chao, en todas. Sempre participo como miliciano ou como membro da Xunta Revolucionaria. É dicir, un home activo políticamente, sempre estivo nesa loita. Algúnas, a maioría triunfaron, a do 15 a de Porlier, pois a mellor alguén se está preguntando cando fracasa o levantamento de Porlier. En todas está metida José María Chao. Que lle provoca iso? Persecución, cadea, está confinado durante unha época en Herbón a espera de que nunha especie de mosteiro entrase en razón, ¿no? Unha especie de retiro espiritual para que entendían que a mellor practicando moitos exercicios podería converterse ao bo camiño. Non sucedeu porque dalle o tedes, e morre no 58 e no 54 ainda están dando guerra aquí en Vigo, ¿no? Foi concelleiro da Corporación Municipal de Vigo en varias ocasións. Foi o presidente da Sociedade Patriótica Compostelana. Este dato puse aquí para que eles se coñezades a Academia Literaria de Santiago. A Academia Literaria é o lugar onde se reúnen Faraldo, Rúa Figueroa, toda a xeración do primeiro provincialismo. ¿Va? Antes de fundarse a Academia Literaria, existía a Sociedade Patriótica Compostelana, que a proíbe polo nome, Sociedade Patriótica, porque facía referencia a unha sociedade de tipo conspiratorio, revolucionarias, etc. Entón, censuraron. Xusto pechan a Sociedade Patriótica e aparece a Academia Literaria como sustituto, no mesmo lugar, nos mesmos días, nas mesmas horas, etc. E José María Chao era presidente da Sociedade Patriótica Compostelana. É dicir, todo aquel núcleo do primeiro provincialismo político de Galicia de alguma maneira, ou era trataba ou coñecían a José María Chao, ¿no? Que ocupa o cargo de presidente, recoñecemento da súa figura. E despois teña que abaixo Lazareto Taboada Leal. A chegada e a instalación do Lazareto foi debido, na illa de San Simón, foi debido fundamentalmente a Nicolás Taboada Leal e a José María Chao. Taboada Leal era o médico e o boticario era José María Chao, de acordo? A máis disto, Chao tivo un papel moi destacado nunha crise humanitaria que houbera en Vigo, unha doenza, a do cólera, e tanto el como Taboada Leal fixeron un grande esforzo por axudar de maneira desinteresada. Unha anécdota que se me ocorre agora. Chao renunciou á pensión que lle ofrecía o rei pola súa loita contra os franceses, como un xesto de generosidade, que el cumpliu co seu deber e que non quiso cobrar a pensión. Bueno, pero se por algo foi coñecido José María Chao, foi por outra cuestión, tamén teremos que tratar de maneira delicada para os tempos que corremos non ser víctimas de persecución, que é o atentado. A José María Chao coñeceuselle moi sobradamente porque se lle atribuiu o paquete bomba que atentou contra este señor, que era o capitán general de Galicia. É dicir, a máxima autoridade militar de Galicia foi vítima dun atentado con un paquete bomba. A fama toda sobre iso caeu en José María Chao, porque estaba metido en todos os enredos que había de carácter político progresista e porque era un bo químico, sabía como había que poder facer unha reacción química con paquete bomba. Bueno, isto é unha pequena exclusiva porque creo que non se sabía ata hoxe cal era a data exacta do atentado. Bueno, atopena facendo o traballo e foi
fue 29 de octubre, recibió por el correo el capitán general del Reino de Galicia de una cerería un pliego abultado como de 8 onzas de peso con sello de la estafeta de León. Quitada la primera cubierta sin novedad, se vio una segunda que decía muy reservado. Tomó a su excelencia en las manos y puesta en las rodillas por bajo de la mesa conforme estaba sentado, rasgó con alguna fuerza la oblea que venía muy apretada. Y a este sacudimiento o concusión se inflamaron los ingredientes y mixtos que contenía, ocasionando una explosión como de un trabucazo que le llevó los 2 dedos al general, hizo volar en astillas la mesa hasta el techo y le hirió muy gravemente en un muslo y varias otras partes de su cuerpo, sobreentiendes. Non máis que levar le bollo 2 dedos e voy a man inteira. Despois tiña un muñón onde metía unha pluma e dicían que lle gustaba moito asinar con esa pluma as penas de morte. Bueno, foi acusado, como os digo, José María Chao, pero nunca se demostrou nada. Que sucede? Que lle quedou toda a fama. Todo o mundo desconfiaba que José María Chao era o autor. José María Chao tivo a súa botica na Praza da Constitución, aquí de Vigo, na esquina con Sombreireiros, que é unha das rúas que sube cara al Duallo. Hoxe en día creo que é un bar que ten unhas reixas vermellas. Esa era a botica de José María Chao. Instalou-na en Vigo en 1823, pero no ano 23, ao acabar o goberno, digamos, progresista, liberal, Chao é detido, pasa 2 anos preso e despois vai a facer os retiros espirituais. A farmacia, a fotica, estaba aberta igual, presentaban a outros familias ou empregados, o que fose. Eu destaco aquí que é un espazo privado de sociabilidade. Isto é interesante, porque tedes que pensar que naquela época falar de determinados temas non se podía facer nun lugar público. Facíase nos lugares en que un decidía quen pasaba e quen non pasaba a ese lugar. Na época do Antigo Réxime isto era máis o salón literario, non? As veladas literarias, os salóns dos grandes espazos, entraban, reunían, se discutían ali, de arte e tal. Pero os liberais comezaron, a máis é un cambio tamén de época, non? Idade moderna e idade contemporánea, a nobreza e a burguesía. A nobreza cos seus palacios, os seus grandes salóns, a burguesía, os médicos, os comerciantes, os boticarios, reúnense en outros lugares distintos, neste caso, a Rebotica. Igual que Suárez Freire en Compostela, agora en Vigo. Ben, entón un espacio privado de sociabilidade en que José María Chao decide quen entra e quen non entra. Isto é unha imaxe máis ou menos, unha mesa de traballo, unha Rebotica, reunías, entón estaba aí preparando os potingues, as ervas e os líquidos que quixeran, e mentras falaban de todo o que querían, porque non había control, era un lugar privado. Quen participaba nesa Rebotica? Juan Ramón Nogueira, José Ramón Fernández, Atanasio Fontano, Miguel Vidal, Santiago Filgueira, Pedro Mártir Molins, Ramón Buch, Nicolás Taboada Leal. Son exemplos, tamén para que entendades que os Chao pertencen á vanguarda do cambio do seu tempo, fronte á época do Antigo Réxime, a burguesía, que é a que está ocupando o liderado social. Comerciantes, José Ramón Fernández, Juan Ramón Nogueira, Atanasio Fontano, por exemplo, tiñan comercio. Sobre todo, José Ramón Fernández e Atanasio Fontano tiñan unha empresa que transportaba ovos e viño a Inglaterra. Ademais, os ovos deulle moi bon negocio, porque tiveron unha pixia en Inglaterra e sacaron moitos cartos de aí. Juan Ramón Nogueira tamén traballaba no Porto de Vigo. Pedro Mártir Molins tamén foi comerciante, foi consignatario. É dicir, Ramón Buch era un industrial, as empresas de salgaduras, despois as conserveiras, foi pai dun pintor coñecido aquí de Vigo, Ramón Buch, o pintor, hai un par de caras ali no Museo de Castrelos. Despois temos unha burguesía comercial, industrial, e despois a burguesía, digamos, clásica liberal. Os mestres, que é Santiago Filgueira, que foi secretario do Concello, autor do primeiro libro impreso en Vigo, en 1840, Catecismo Histórico de España. E despois temos os médicos, Miguel Vidal, Taboada Leal, José María Chao, o Boticário. Socialmente conforman a burguesía de Vigo, fronte o que era, por exemplo, o Marqués de Valladares, que conformaban os partidarios do Antigo Réxime, dos moderados, etc. Todos eles tamén coincidían en que eran progresistas, tendencias máis ou menos republicanas, algún máis notables, outros menos, e despois todos eran milicianos. Isto é un pouco difícil de explicar agora o que era exactamente a milicia nacional, pero digamos que cando había revolucións progresistas, os progresistas, como non existía a Guardia Civil, tiñan, digamos, fronte ao exército o seu propio corpo militar, que era a Milicia Nacional. Ben, pois, José Ramón Fernández e Juan Ramón Nogueira foron capitáns de batallón da Milicia Nacional de Vigo, e Pedro Mártir Molins foi o comandante de todo o batallón. Aparte, durante varios anos seguidos, sempre que había revolucións, estes sempre saían coa milicia.
De feito, a Guardia Civil nace como contrarresto á Milicia Nacional, cando os poder moderado, ao carecer do apoio a veces do exército que se dividía, crean a Guardia Civil para desmontar, digamos, as milicias. O interesante da milicia tamén é que é un espacio en que eles de sociabilidade exercen un poder, entran en contacto con xente, teñen prestixio, o prestixio social que daba a ser comandante o capitán. Este é o núcleo dos primeiros Chao, da sociedade da estirpe Chao. Un dos que falábamos que estaba nesa botica era José Ramón Fernández. José Ramón Fernández é o líder do Partido Progresista en Vigo, sin ninguna dúbida, durante prácticamente desde 1830, por exemplo, máis ou menos, ata a súa morte. Verdadeiro líder do Partido Progresista. Foi xuíz, foi abogado en distintas ocasións en Vigo, ocupou cargos tamén no Concello, foi teniente alcalde ou vicepresidente das Xuntas, tuvo moita participación e casou no ano 1841 con Concepción Chao. Entón, José Ramón Fernández, o líder do Partido Progresista en Vigo, está emparentado con José María Chao e é cuñado de Eduardo Chao, que é o líder dos republicanos de Vigo. Entón, están aí conectados. Isto despois ten unha explicación posterior. Concelleiro en distintas xuntas revolucionarias, capitán de milicia, presidente do Casino de Vigo en 1863. O ano que se publica Cantares Gallegos, José Ramón Fernández preside o Casino. José Ramón Fernández é quen está costeando, quen está soportando económicamente a imprenta de Juan Compañero. Cando gobernan os moderados, a imprenta de Compañero sufre unha serie de censuras, de multas, de feito Compañero acaba na cadea. Quen sostén a imprenta, quen paga o sustento da imprenta é José Ramón Fernández, que tiña unha situación económica que o permitía. E de feito, cando Compañero está a piques de entrar en creba económica, José Ramón Fernández compra a imprenta e logo dalle o seu nome. Por eso, de alguma maneira, se lle chama o mecenas de Cantares Gallegos, porque se non houvese detrás, por se dicía o de historia literaria, se non houvese detrás un home como José Ramón Fernández, non habería sustento para a imprenta de Compañero, non habería imprenta en Vigo. Quen sabe? E ademais foi autor dun libro, un texto, que son os apuntes da historia contemporánea de Vigo. Non se sabe onde está. Se algún, aquí temos un familiar, se sabe de alguén, que non lo diga. Bueno, entón, o primeiro espacio de sociabilidade pública, pasamos dos Marqués de Valladares co seu salón, da Rebotica de José María Chao, a un espacio público. É o Círculo Recreativo de Vigo, que se crea o 2 de decembro de 1847, é dicir, queda atrás a época do absolutismo, xa entramos no liberalismo, parlamentarismo, etc. Entón, nace. É o primeiro círculo social, círculo cultural que sabemos que existe en Vigo. Existía o teatro, pero como asociación é o primeiro. Espacio público de sociabilidade, pluralidade ideolóxica. Están tanto os moderados como os progresistas, coinciden todos. De feito, pode ser ver moi ben no tipo de prensa que teñen. El Heraldo era a prensa conservadora de referencia en España e el Clamor Público era a prensa de referencia progresista en España. Fixademos unha cota de entrada, 40 reais de entrada e 10 reais cada mes. Despois imos ver cal é a opción máis adiante que propuseron os Chao. Como funcionaba un círculo recreativo? Servicios de mesa, xogos, billar cartas, bebidas, café, veladas literarias, bailes, concertos. No 56 trasládase a este edificio que é a actual Biblioteca de Vigo e dende 1859 pasou a chamarse Casino de Vigo. Este é o primeiro lugar en que a burguesía viguesa, tanto moderada como progresista, conforman unha asociación e coinciden nese espazo. Pero traerán os seus problemas máis adiante. Tiñamos a xeración dos vellos, que é José María Chao e os da Rebotica. E agora chega a xeración dos novos. Juan Compañero, 29, 92 anos, Manuel Murguía, Aurelia Aguirre, Alejandro Chao, Serafín Avendaño. Como son novos, tienen que ser máis radicais cos vellos, porque é algo de natureza. Por tanto, son moito máis aguerridos, con moita máis forza chega. Son defensores do progresismo puro. É dicir, que José Ramón Fernández é o líder do Partido Progresista e Eduardo Chao é o líder dos republicanos, e o que piden é que José Ramón Fernández e Eduardo Chao se poñan de acordo. Ese é o progresismo puro, porque entre os progresistas non pasa hoxe en día. Hai dos que están, digamos, da esquerda que se queren entender cos do centro e os da esquerda que se queren entender cos da máis esquerda. Pois naquela época, igual. Entón, os rapaces novos o que dicen é máis a esquerda, máis republicanos, máis provincialistas, etc. E tiran deles. O primeiro que, e fan un deseño de intervención no espacio público. Eu non teño dúbida que eles deseñan, planifican unha intervención
do espacio progresista. Aquí xa existía, ahora ímolo ver, Faro de Vigo, existía a imprenta de Ángel de Lema, é dicir, os moderados tiñan o seu, digamos, a súa logística, no? Impresora, libros, cultural, social. Entón estes o que piden agora é vamos montarnos a nosa opción. Non me quero complicar moito, pero é a época en que se está definindo o que é o espacio público. Cando a xente pode falar en público, antes falaba nos lugares privados de sociabilidade. Entón agora estáse discutindo os lugares públicos. Que en Vigo exista unha imprenta moderada de Ángel de Lema e exista unha imprenta progresista como Juan Compañer é un síntoma de modernidade naquela época, porque o que permite é, como digo os clásicos, unha tese, unha antítese, unha síntese, é dicir, discutes e vas avanzando, é o que permite que as cidades, que as civilizacións, que a humanidade avance, unhas ideas que se contrapoñen, van loitando entre elas e avanzamos. Non todas as cidades de Galicia poden decir isto. Vigo experimenta un cambio no século XIX moi interesante. Como os digo, progresismo puro, e despois falaremos de Compañel, de Murguesa sabemos quen é. Aurelio Aguirre é o poeta do progresismo daquela época, poeta moi romántico, morre, dice que é un suicidio, pasa que, como é romanticismo, a mellor maneira de que un poeta romántico con moitos versos de amor, a súa morte romántica era que se suicidase por amor. Bueno, a realidade foi que se tirou ao mar na praia do Orzán, non, en San Amaro, e bateu nunha rocha. Pero non foi ni un suicidio ni nada parecido, foi un accidente. Alejandro Chao, que este home, en internet aparece a veces como Eduardo Chao, aquí non se mira moi ben, pero Eduardo é aquel que te de salir de barba. E o do bigote, cando vedes por internet, é máis ben Alejandro Chao, era do bigote. Pero busquei en internet, aparecía como Eduardo, e unha vez que alguén colga en internet algo, a xente copia e tira. Pero non. Serafín Avendaño foi un importante pintor. Creo que encadrado podríamos encaixar dentro do Ressurgimento pictórico. Foi moi amigo de Verdi, por exemplo. Non podíamos falar un día. Outro motivo de charla é a relación dos galegos e os italianos liberais, ¿no? Con Garibaldi a cabeza. Esta xente, Serafín Avendaño, amigo de Verdi. Pues, nada máis nada menos. E un familiar de Rosalía pertencía ao círculo privado de Garibaldi, do unificador de Italia. Hai moitas historias. Estes, por tanto, son figuras tamén de relevo cultural, social, que tiveron unha participación interesante na cultura de Galicia. Falábamos do deseño de intervención pública. Faro de Vigo, os moderados, o grupo moderado, tiña a súa imprenta, que era Ángel de Lema. Mais ou menos Ángel de Lema debeu abrir a súa imprenta en Vigo en 1848, máis ou menos. E a súa imprenta estaba entre a Rúa Oliva, que é o lateral da baixo da Colexiata, e a rúa a que vai dar a biblioteca, que é Rodríguez Llanes, creo que é. Bueno, que é la Sera Imperial. Esa esquina, ese edificio... Joaquinha. Ademais foi un dos seus irmáns, logo veremos, estaba casado con Chao. Esa esquina era onde estaba a imprenta de Ángel de Lema. Hoxe en día sorprendeme que ninguén pusera unha placa ali, porque non deixa de ser o xornal de Cali, non? A historia que ten para Vigo, Faro de Vigo. Os moderados tiñan a súa imprenta, 1848, e no 1853, Faro de Vigo, o seu xornal, para decirlle a xente o que opinaba. Pensade que naquela época o que se facía era coller un xornal e alguén que sabía ler, lía, e logo había unha cantidad de xente que se reunía ao redor e escuitaba. Entón, claro, os progresistas din, nos temos que dar a nosa opinión, nos temos que dar esa batalla, nos temos que contrarrestar o que opinen os outros. Que necesitamos? Unha imprenta. Entón é cando se funda a imprenta de la Oliva en 1855. Quen compra a imprenta é José Ramón Fernández, outra vez. E inmediatamente, a cabo de un par de meses, cede ya a Juan Compañero. De acordo? Porque quen paga a imprenta é José Ramón Fernández. E Compañero chega para facerse cargo da imprenta, e aquí hai un... Bueno, a corrupción é un tema actual, tamén o era daquela época, porque eles gobernaban tamén a Diputación, os progresistas, a época en que gobernan os progresistas. A mellor maneira de sobrevivir para unha imprenta era imprimir o boletín oficial da provincia, porque era a maior cantidade de lenta. Bueno, entón, fan o concurso a ver cal é a imprenta que ten que gañar, fan a primeira proba e non se presenta Compañero. Pero todo, como xa tiñan planeado que se tiña que presentar, anulan a primeira proba e fan unha segunda. E entón na segunda gaña Compañero e se monta un follón que está escritos ali registrados en que piden que se volva, que este unha denuncia e tal, non sabemos nada. E chegou o Compañero a Vigo e montaron a imprenta. Nada, durou un ano e pico, que logo volvemos moderados e perdeu a imprenta da Diputación. Bueno, pero xa temos a imprenta de Ángel de Lema, a imprenta de Compañero, moderados, progresistas.
Faro de Vigo, o xornal dos moderados, e fundan La Oliva. La Oliva era un proxecto do Chao, por que? O director na sombra é Eduardo, o redactor xefe Alejandro, o director literario é Manuel Murguía, e o impresor e despois director é Juan Compañero. Como sabemos, Juan Compañero estaba casado con Emilia Chao, e Manuel Murguía, a súa filla, o padriño da súa filla era Alejandro Chao, e tiña unha relación moi cercana entre eles, como expliquei ao principio. Non hai dúbida que La Oliva é o xornal dos Chao. Un xornal que se publica en 1856 ou 57. O 57 prohíben, censúran, pechan. Inmediatamente deixan de publicar La Oliva, pero nada, ao cabo dun mes sacan igual todo, pero en vez de chamarse La Oliva, chamase El Niño. Bueno, cambia o tipo de letra. La Oliva, El Niño. E publicase do ano 57 ata o ano 68. No 68 cando gañan os progresistas outra vez. Entón que fai Juan Compañero? Un acto simbólico moi ilustrativo de como funcionaba aquela xente. Gañan os progresistas, volven a recuperar a liberdade, volvese a chamar La Oliva, pero mantén a numeración del Miño, para demostrarle aos que estiveron dando de caña que eles non perderan a memoria do que pasara. Todo continúa. Despois pecha a segunda etapa de La Oliva, pecha no ano 1873, coa Primeira República, porque Compañero acepta un cargo de delegado do Ministerio de Fomento cando o ministro era Eduardo Chao. Coincidir. E cando cae a República, marcha a Cuba. Eso é unha especie como medio de exilio, media migración, non está moi claro. Cando pecha La Oliva en 1873, publicase en Vigo La Concordia. 1873-1924. E a Concordia mercao el pueblo gallego. Entón o pueblo gallego creo que era un era vespertino e outro matutino, un por a mañá, outro por a tarde. El pueblo gallego, a Concordia, e despois xa se funde en el pueblo gallego e chega ata o 36. O pueblo gallego dura, pero xa baixo o control falangista. Pero queres dicir que o que fundan os Chao, un xornal progresista, un xornal provincialista, un xornal que daba cabida ás ideas republicanas, etc., durou desde o ano 56 ata que chegou a guerra, non? É moi representativo tamén da propia historia de Vigo, porque é unha época en que a existencia destes xornais, despois se vería a prensa obreira, que tamén foi moi importante, é o que permite que a sociedade se avance, non? O choque entre as prensas e as súas opinións, o que permite que se avance. Bueno, progresistas, periódico de carácter provincialista, os propios subtítulos, periódico de Galicia La Oliva, El Niño, todo por Galicia, todo para Galicia, non? Moi representativo das ideas provincialistas, e publican el álbum del Niño, no ano 58, prologado por Compañero. É a primeira antoloxía da literatura galega, de acordo? Publicanlo Juan Compañero con un prólogo del mesmo. Bueno, temos a imprenta, temos o xornal e agora temos a súa asociación. Cando eles se cansan do círculo recreativo, montan unha escisión e crean o Recreo Artístico e Industrial de la ciudad de Vigo. Os seus promotores todos, Juan Compañero, Alejandro Chao, José María Chao, José Ramón Fernández, todo o círculo. Que, por certo, non o dixen antes, o círculo recreativo, os fundadores son, entre outros, José María Chao, José Ramón Fernández e Atanasio Fontana. Entre os primeiros fundadores daquel círculo recreativo había 3 ou 4 que formaban parte directa dese grupo de José María. Como o círculo recreativo era xa un espacio moi controlado polos moderados, eles collen e dicen, pois nos montamos o noso imprenta, xornal, asociación. Que pasa? Presentase o 15 de xaneiro, non aproban o regulamento ata o 21, polo que dicíamos antes. Pugna resellados demócratas. Que quere dicir isto? Recordadvos que había, os novos pedían que os progresistas máis radicais aliasen cos republicanos. E dentro dos progresistas había que os republicanos non queremos nada, arrimémonos os moderados. Pois ese é o conflito que se monta e que tardan 9 meses en resolver. Al final gañan os progresistas puros, os da Alianza de José Ramón Fernández con Eduardo Chao. E fundan el Recreo Artístico Industrial da ciudad de Vigo. 21 de setembro do 56, e remata ao ano seguinte, un par de meses despois, 21 de xuño do 57. É unha época de gran represión para eles. Juan Compañero de caballa na cadea, Alejandro Chao marcha no 58, multas, censura, moitas veces. Hai unha gran persecución contra eles. O Recreo Artístico desaparece e despois no 59, como sabes, aparecía o Casino de Vigo e aí volven a xuntarse moderados e progresistas. Pero un pouco esta idea, non? Os moderados teñen un espacio, nos imos crear nos imprenta, imprenta, xornal, xornal, asociación, asociación, partido, partido. De acordo? Isto é como se conforma a sociedade e a cultura en Vigo. Ademais disto, os Chao teñen relación tamén, nesta época, con 2 feitos
importantes ou interesantes. Unha é a fundación da empresa da papeleira La Cristina. Como o papel era un produto caro que había que traer do exterior, había que pagar viaxe, etc., material, montan a empresa. Que é un edificio que esta foto que está en pé, e que, xa teño escrito sobre isto, que alguén terá algún día que colocar unha placa e protexelo, porque o edificio está enteiro, ao lado do río Lagares, xusto detrás do campo de Barreiro, non sei como se chama exactamente o sitio, vais ao Lagares, e Pouciña. Bueno, pois aí está a entrada, esta é a entrada, e aquí non sei moi ben, pero hai un C de La Cristina, rodeado duns loureiros. E aí, segundo baixas, está a fábrica inteira, pero está completa, moi ben conservada. Bueno, entón, polo interese que tiña, Ángel de Lema, entre outros, e Juan Compañer, alíanse e son accionistas fundadores da empresa. 62, e pechan no 65, porque no 63, 64 é un ano de moita sequía, o regato perdeu auga, e se non hai auga non había motor. Moi gracia. Pero no ano 63 fundan o Banco de Vigo. Eduardo Chao xa publicara un artigo en El Miño chamando a constitución dun banco de propietarios. Foi Eduardo Chao quen chama a fundación de xuntar, non? Ese banco acabase fundando o Banco de Vigo con un capital social de 3 millóns de reais, entidade importante. Que xestiona a fundación? Manuel Bárcena, que non sería máis coñecido como fundador do Banco de Vigo, pero tamén José Ramón Fernández, aquel que falábamos dos líderes progresistas. Quen estaba entre os accionistas? Juan Compañer, que xa coñecemos, Ángel Martínez, casado con Julia Chao, cuñado, por tanto, de Eduardo. Este encargábase de administrar os bens da Vendana, tamén falamos dele, pintor. E o outro é José Yanis Rodríguez, que é o irmán de Joaquín, casado con Cándida Chao. Os accionistas, a familia Chao, está tamén na fundación e nas orixes do Banco de Vigo, despois de un Caixa de Aforros, etc. E chegamos ao protagonista da familia, ou polo menos o que máis coñecido e máis recoñecido. Isto é unha fotografía de época, creo que de 68, da época da República, e logo tedes ali tamén o retrato, que tamén non pon aí nada, pero é Eduardo Chao. Hai xente aquí, miran os cadros. Tamén temos dúbidas, antes falamos de quen sería, aquel sí que sabe que García Barón, bueno, pues este é Eduardo Chao. Ese non se sabe. Quen dixo que Eduardo Chao. Este sí que é de Ribadavia, de moi novo ven a Vigo, cando abren a botica, de 1821, e no 23 a botica xa está en Vigo, o sea que pouco tempo de ver un vir para Vigo. E xa se mete, digamos, nas liortas como miliciano en 1840. Sendo un rapazolo, xa se monta a casaca de miliciano, colle a escopeta e supoñe que ao lado do seu pai vai a loitar, neste caso, polo progresismo. Foi un dirixente do Partido Demócrata. O Partido Demócrata é unha escisión pola esquerda do Partido Progresista, falando en termos actuais, para que me entendades, teño que matizar un pouco. O Partido Demócrata está na onda da Revolución do 48, a Revolución Social, cando se publica o Manifesto Comunista, as ideas do socialismo utópico, é todo ese ambiente, non? Entón, Chao participa na fundación do Partido Demócrata, en 1849, xusto ano despois da Revolución. Traballou na imprenta de Gaspar y Roch, a máis importante de España, con diferencia, era a que máis publicaba, a que mellor edicións facía. Escribiu, esa posición, escritor, foi director de coleccións, foi o director da colección Biblioteca del Hombre Libre, material con esas ideas que tiña, non? Progresistas, republicanas, laicistas, de facer as persoas con coñecementos, porque o coñecemento era que facía libros as persoas. Coordinador de libros de historia, de ciencias naturais, foi presidente do Colexio de Farmacia, é dicir, que non foi un home que se dedicou únicamente a escribir na prensa ou a facer política, foi un home tamén de ciencias. Ele estaba licenciado en farmacia, bueno, chegou a ser catedrático de farmacia. Ten un dicionario tamén de lexicografía. Bueno, como se ve, era como se explicaba con respecto á flor, é dicir, é unha persoa con moito peso na súa época. Catedrático de farmacia, deputado republicano no 54. 54 é unha revolución, todos estes dos Chao participan nesa revolución. Eduardo está en Madrid, detéñeno, logo soltano, faise diputado, e cando se vota por primeira vez nas Cortes do Estado, no Parlamento Español, debátese se Isabel II ten que ser raíña ou non de España, non exactamente monarquía ou república. Digamos que Isabel II, os desmadres da monarquía, marca borbónica por excelencia, chega a todos os nosos días, pero nesta época era algo moi escandaloso.
moi escandaloso. Entón, estaban en unha situación moi complicada en que os moderados dicen, bueno, mellor é levar a discusión ao Parlamento, temos maioría, estás, digamos, refrendada polo Parlamento e así non hai ningún problema. Porque no libro de Eduardo Chao, que escribe Curros xa di, se non fose por un pacto de última hora entre progresistas e moderados, Isabel II caía e caía a monarquía. Así que debe ser un momento de gran agitación. De feito, bueno, van a pedrar na casa do rei, van a buscar os fillos, os infantes, un follón. Bueno, pois a primeira vez que se fai ese debate sobre se Isabel II ten que ser ou non Raíña de España, hai 21 diputados que votan en contra, e o que fan é un alegato a favor da República. Deses 21, 5 eran diputados galegos, que tamén dá representación desta idea de Galicia como un lugar en que aquí non pasaba nada, todo o mundo estaba quieto e tal. Bueno, tiñan un diputado por provincia, un deles era Eduardo Chao, diputado por a provincia de Ourense. E Eduardo Chao foi un dos que votou, ¿no?, contra Isabel II. E quen fixo a defensa dese discurso foi Eduardo Ruiz Pons, un dos que falábamos, que tamén era a familia de Rosalía e foi moi amigo de Eduardo Chao. Sobre esa época de Isabel II hai un libro, tamén non sei se será censurable hoxe en día, pero hai un libro titulado Los Borbones en pelotas. Eso é desta época, 1800... No, pero agora vai a facer máis gracia quen son os autores, porque os autores son ni nada máis ni nada menos que Gustavo Adolfo Bécquer, gran poeta do romanticismo, e o seu irmán Valeriano. Pero, bueno, o libro é... buscados por internet. Pero é moi representativo da denuncia, ¿no?, de como existía naquele momento. Despois, Eduardo Chao ten que exiliarse no ano 1866, porque descubren que está nunha conspiración contra a monarquía, a favor da república, entón marcha a París, ali relacionase con grandes ilustres científicos de París, de Bruselas, aproveita para viaxar por Europa, fai contactos, chega o 68, chega a Revolución Progresista, quitan, efectivamente, definitivamente, mandan fora a Isabel II e meten de rei a Amadeo de Saboya. Pero este home tampouco valía moito, entón xa en 73 e proclaman a república. E Eduardo Chao chegou a ministro de Fomento, ministro de Fomento da Primeira República. En xaneiro de 74, un militar, Martínez Campos, creo que se chamaba, manda unha carta ao Parlamento Republicano dicindo que o presidente acaba de perder unha votación, tiña que disolver as Cortes e acabar, digamos, coa República. Entón, néganse. Eduardo Chao quen toma a palabra e pide que inmediatamente se destitúa dos seus cargos militares e que se aperciba a Martínez Campos. Entón, apróbase, vótano, apróbano, digamos que os que non eran republicanos xa estaban fora do Parlamento, e entón, claro, chegou a pregunta: quen é aquí o guapo que se vai poñer diante do militar a entregarlle a carta de que está fora de cobertura? Entón, parece ser que Eduardo Chao foi que se levantou dicindo: para mí será o maior honor que poda hacer, por a República. Unha frase está así moi rimbombante, pero quero dicir tamén moi ilustrativo do carácter desta xente aguerrida, ¿no?, que quería firmemente nos seus ideais. Entón non iban permitir que un militar votase abaixo a República, botou abaixo, entrou ali cos cabalos. Outra cosa que non se sabe moito é que foi redactor da Constitución, non é tema menor, foi o redactor da Constitución da República, unha Constitución federal. Por iso, cando falábamos do progresismo, provincialismo, republicanismo con maior ou menor intensidade, bueno, Eduardo Chao era dos federais, dos republicanos que defendían o federalismo. Na época en que foi ministro de Fomento, a Dirección Xeral de Educación pertencía ao seu ministerio, a Fomento. E aí promoven a primeira lei educativa de carácter krausista, é dicir, é o modelo educativo que utilizará a Institución Libre de Ensinanza, a famosa ILE, que despois será a residencia de estudiantes, onde estiveron todos os grandes escritores, pintores e artistas. Pois o primeiro modelo educativo que se aproba oficialmente é promovido pola Dirección Xeral que dependía do Ministerio, porque Eduardo Chao era amigo de Giner de los Ríos, que é o introductor das ideas krausistas en España, nos anos 40. Ele era krausista, era masón, pertencía a toda esa elite. Entón, ele promove a lei para facer a liberdade de cátedra, contra os dogmas católicos, por tanto, o laicismo, e o sentido de que a educación é un servizo que se fai á cidadanía. De acordo? Non era a idea de memorar, tens que memorizar todo, tens que facer isto, que hai un dogma, todo era a liberdade, non? Aí, fin de contas.
foi un benefactor de Vigo. Bueno, xugo que vou fatar de tempo, pero... Benefactor de Vigo por qué? Artigos a pro do ferrocarril, do ano 56 ata o ano 81, en que chega o ferrocarril a Vigo. Moitos anos pelexando para a chegada do ferrocarril, pero claro, era o interese tanto para o desenvolvemento material de Galicia, con aquela idea do resurdimento, do progreso material, a comunicación, ¿no? Que era, cando escribe Curros, a chegada do tren da primeira locomotora a Ourense, pero que, bueno, aquí temos uns profesores, corríxanme, pero creo que sí, a primeira locomotora, a chegada da primeira locomotora a Ourense, en que fai un gran alegato da importancia da chegada do ferrocarril. Pois Eduardo Chao estuvo téquele detrás. Bueno, promoveu un plan de agricultura en Galiza, do comercio e explotación de ostras, necesidades de porvenir de Vigo, un desenvolvemento do porto comercial. El opinaba que había que meter o ferrocarril por debaixo do Castro e leválo ata Bouzas, por exemplo, pero aí ten un conflito cos empresarios cataláns e gaña os cataláns, por eso a estación estaba no Real, que era onde estaban os empresarios cataláns. Fai unha doazón do Observatorio Meteorolóxico de Vigo no 84 e agora chegamos ás pruebas dos oficios e con isto acabo que vou avanzar. Ben, ele era presidente de honra dunha sociedade que se chamaba La Cooperativa, unha sociedade mutualista. Presidente de honra. O presidente era o seu sobrinho, era un fillo de Ángel Martínez e de Julia Chao. Presidente da cooperativa e o presidente de honra, Eduardo. A cooperativa é a que promove a fundación desta escola de artes e oficios. En que se basea? No krausismo, que falábamos antes da dirección xeral, o modelo da ilha, etc. Redacta o regulamento, Eduardo Chao. Fai a doazón do primeiro material de ensino en mobles que trae de París, cando unha das súas viaxes a París para un tema de saúde, encarga os mobles e traenos para... Xestiona subvencións, con Montero Ríos e Vicente, e consigue os primeiros libros da biblioteca da Escola Oficial de Idiomas. No acto inaugural, abre o acto e pecha o acto que preside, e foi o presidente de honra da escola. Hoxe en día entramos nesta escola, e acabo, disculpade a extensión, entramos e ninguén sabe onde está Eduardo Chao. Aí hai un cadro, ninguén sabe que, bueno, algúns sabemos que é Eduardo Chao, pero logo subides ao primeiro piso e atopades un busto, que aquí non se ve moi ben, pero podedes probar, subides por estas escaleras e atopades unha parede enorme branca con un busto que non conta pouco nada, e un busto de Eduardo Chao. Eu creo que, visto quen foi e o que fixo pola escola, o lugar tiña que ser a entrada, con un busto ben colocado, con unha placa ben colocada, para dignificar unha persoa que entregou e fixo tanto por mí. Disculpademe a extensión. Bueno, moitas gracias.